A Xunta estrea no Porto do Son o proxecto de praias inclusivas. Instaláronse estruturas climáticas sostibles no areal do cruceiro. Esta mañá, a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, achegouse ao Porto do Son para coñecer a nova infraestrutura que hai na praia do Castro. A Xunta puxo en marcha neste areal o seu proxecto de praias inclusivas e instaláronse estruturas climáticas sostibles para que sirvan de refuxio ás persoas con problemas de mobilidade. Non vos podedes imaginar que complicado era ata de agora facer actuacións deste tipo. Dende que temos as competencias neste ano, o ano 2026, levamos dados un total de 1.800 autorizacións, pero dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería, analizamos todo este tipo de autorizacións e percatábamonos que faltaba algo. E iso algo que faltaba eran os refuxios inclusivos e os refuxios accesibles. Estamos nun momento de vagas de calor e, polo tanto, pois precisamos ter un espacio para resgardarnos. E ese espacio, pois, teno xa Porto do Son. Pero non podía ser un espacio sin máis, ten que ser un espacio para persoas como Tiago ou persoas que nun momento determinado, pois a súa accesibilidade custalle máis. Xa que afirmou que son persoas que tamén teñen dereito a estar e desfrutar das praias. Hai un 10% da poboación que a veces non nos damos conta, bueno, pois porque non o vivimos moi de preto, pero que precisa este tipo de espacios. Comenzamos por Porto do Son, esta mesma semana acabarase de instalar outro en Baiona e o terceiro en Viveiro. Isto é o inicio do que vai a ser, sin dúbida, pois unha Galicia aínda máis inclusiva nos meses de primavera, nos meses de verán, nos meses de outono, porque é que disfrutar do mar e da praia non ten que ser só no mes de xullo e agosto. Unha das persoas que poderá disfrutar desta estrutura é Tiago Oujo. Pues que aquí tengo sombra porque no me gusta que me dé el sol. Pues si mis amigos vienen a la playa puedo estar ahí a su lado. Ahí en la rampa que hay allí antes de venir aquí hay una especie de escaloncito. Y aunque ahora está lleno de arena, se entierran las ruedas de la silla. Así que allí se podría poner algún tablón o algo. Este é o primeiro refuxio inclusivo que fai efectivo a Xunta, iniciativa que agradeceu o alcalde sonense, Luis Oujo. Conselleira, moitos parabéns, moitísimos parabéns, porque isto para Diego é un antes e un despois. E só co que dixo el, xo xustifica todo, non? E tamén che quero dar as gracias por elegir Porto do Son. Sabes que hai tres, un en cada provincia, e elegiste Porto do Son, e a verdad que moi agradecido por min, por Tiago, por Mari Carmen, e por todos os que o van a usar. Este é o primeiro. Así que eu me comprometo como alcalde, Tiago, a arreglar esa entrada. Oye, me había poñido as tablas, vas a estar ti presente para que nos digas se queda ben ou mal, e tamén queremos intentar ampliar isto a outras playas, porque é necesario, vale? Xa que afirmou que queren que todas as praias do municipio ou a meirande parte delas poidan contar con este refuxio inclusivo e sexan praias inclusivas. Unha persona como Tiago, unha persona como Mari Carmen, ou calquera veciño que queira vir aquí, non só disfrutar pois da playa, senón desa sombra, dese espacio que é para eles, e que isto tamén axuda a que os amigos de Tiago estén na playa do Cruceiro. E iso é moi boa. Así que gracias, Tiago, por vir. Isto é para ti, e para Mari Carmen, e para todos. Así que a todos moitísimas gracias. O traballo é obra de Patricia Díaz, que deu detalles sobre a creación de infraestrutura dos refuxios inclusivos. Cando falamos de praia, falamos de liberdade, pero hai persoas que cando chegan, que a súa liberdade remata cando chegan á area. Entón, hoxe estamos aquí para falar das barreiras. A veces poden ser barreiras de formigón, outras de area, e a veces simplemente a xeito no que miramos as persoas. Entón, este refuxio naceu dunha pregunta moi sinxela. Que acontece cando deixamos de poñer límites e comezamos a abrir camiños? Bueno, pois nos enseguida nos decatamos dunha cousa, de algo importante. Realmente este refuxio tamén é para xente maior, para que
poidan interactuar con outras persoas e combatir a soidade non desexada. E afirmou que a verdadeira accesibilidade non consiste en construir espazos para uns poucos, senón lugares onde cada vez máis xente poida gozar do mesmo.